Estas son as distintas modalidades de bolos que hai en toda esta zona. Nosotros na nosa zona daqui da Terra Chá e en varias zonas máis sempre se xogou con estes que chamamos en línea. Consiste en 10 bolos que xogan en línea e tírase a bola de un sitio, hai o que é a lastra e logo hai onde se sale, onde se tira, que chamamos fiti, que estaría a 5 metros. Logo hai distintas líneas, hai unha línea a 6 metros, unha a 10 e outra a 20, e se hai o campo vale outra a 40. Cada bolo que pasa contaría sempre eses puntos. Para que valga a tirada, ten que a bola que o xogador tira ten que pasar a línea de 6, porque senón nos chamamos que a murra ou que chamanlle outros lados chamanlle a cocha, entonces non vale, todo canto fizo non vale. Cada vez que a bola que tira sale desa línea de 6, ten que volver a tirar de retroceso, ten que tirar ao revés. Os bolos contan cada un 3 puntos, o sea que cada bolo que caiga aí contaría 3 puntos. O que pasa a línea de 10 conta 10, o que pasa a línea de 20 conta 20 e o que pasa a línea de 40, 40. Logo hai este que é da zona da costa, de Ribadeo. En Ribatra xogan con este tipo que lle chaman o canteiro. Serían 8 bolos. Entonces hai un que se pinta de color rojo, que se coloca no medio, e os outros están en diagonal. Cada bolo que sale conta un na primeira línea e despois hai unha línea a 20 metros que contaría 20. E hai outra línea de 10 que contaría 10. Se sale o canteiro, que chamamos o canteiro solo, conta sempre o doble. O sea que se chega á línea de 20, serían 40. Se chega a de 10, serían 10 e 10, 20. Ese non ten retroceso, aí non hai nin a murra, nin hai cocha. Xógase directamente e se o canteiro sale con outro, pois só puntúan un. Cada un que sale, igual que nos de línea. Estes ovalaos así son os de Xove, só xogan na zona de Xove con eles. Estes teñen 2 líneas a máis, son moi pesados, aquí hai que dar moita forza. Xógase con 8. E hai 2 líneas, unha de 10 e unha de 20. E aquí sí que tamén amurran. Ten que pasar a línea de 10 a bola que xoga o xogador, porque senón non lle conta tampouco nada. E ten tamén o retroceso de xogar ao revés. Desde a línea de 10, desde un determinado punto, vólvese a tirar. Cada un que se tira na lastra sería un punto. E o que pasa de 10 serían 10 puntos, e o que pasa a 20, pois sería 20 puntos. Estes son de Ourense, chamanlle de Pucheiros, da zona de Pucheiros. Pero en Ourense xogan con estes. Tamén son bastante pesados, hai que ter forza para darlles, non? Xógase con 6. Estes teñen 2 líneas, unha de 10 e unha de 20. E a bola do xogador ten que pasar tamén a línea de 10, senón tampouco lle vale nada. Tamén amurran, lle chamamos nós. E para volver a xogar de retroceso ten que pasar a línea esa, senón non vale. Pois están os celtas, os bolos celtas, que son de 2 distintos, hai nos cónicos e hai estes. Estes son os que se xogan na Federación Española. E a lastra está un pouco inclinada, por eso este bolo tamén está un pouco inclinado para que quede así, porque senón caeríamos. Estes son 18 e hai que xogar igual, tírase o fite está de 5 metros e hai 2 líneas, unha de 10 e outra de 20. E o que tira a bola ten que tamén pasar a línea de 10. Ten dereito despois, como pasa a línea de 10, ten dereito a dar de retroceso para atrás. Estes contarían un punto na lastra, 10 na primeira línea e 20 na segunda. Cada bolo que pasa. Os bons xogadores, pois ao mellor pasan 2 ou 3 á línea de 20, pero son boas tiradas esas,